Problema 2 das probas de acceso a ciclo de grau superior do 2011. Temos dúas funcións, unha definida como x menos 1 elevado a menos 2. Lembra, o exponente negativo é o inverso. Polo tanto, significa que estamos cunha función racional, un partido por x menos 1, ao cadrado. E outra é unha polinómica. Isto primeiro que hai que facer sempre, identificar as familias. A primeira pregunta é sobre o dominio. Sabemos que a polinómica sempre ten de dominio todo R, porque esta operación sempre se pode facer. Ben, e sabemos que a racional, como non se pode dividir entre 0, non se pode facer a conta cando x vale 1. Polo tanto, o dominio é R menos 1 para f e todo R para g. Esa é a resposta B. A seguinte pregunta é sobre a continuidade, pero nas funcións elementais, dominio e continuidade coinciden, polo tanto buscamos a mesma resposta. E a resposta que coincide é a C. Ben, seguinte apartado. Teñen asíntotas? Imos ver a gráfica. A ver, a función racional ten esta gráfica. Vemos que está rota no 1, fixémolo ben, e as asíntotas que ten é donde está rota ten unha vertical en x igual a 1 e 60 sobre o eixo x donde ten unha asíntota horizontal. No caso da polinómica, as polinómicas nunca teñen asíntotas. Polo tanto, imos buscar a resposta que vai con esta cuestión. A ver, creemos que o apartado B, porque di a función f ten dúas asíntotas que son x igual a 1 e y igual a 0, e g non ten ningunha. Así que dixemos que as respostas correctas eran a B, a C e a B. Imos comprobalo. A B, a C e a B. Bueno, de momento vamos ben.